Ola, boa tarde. Hoxe recibín un vídeo que recreaba unha ficción situada no ano 2040. Nese ano 2040 aparecían como varios actos conmemorativos de xenocidio do pobo palestino. Aparecían fotografías, aparecían memoriais, aparecían monumentos, pero o máis impactante dese vídeo era o testemuño de varios nenos e nenas que, despois de ver esas fotografías, lles preguntaban aos maiores, aos seus avós, ás súas nais e pais, como fora posible, por qué, que estaban facendo cando pasara o xenocidio. E realmente impactoume porque eu teñome preguntado moito esa mesma pregunta cando era rapaza e estudiaba o tema do nazismo, ou cando vía películas. Realmente parecíame increíble que se puidese ter chegado a pasar. Estamos na semana 85, desde que en outubro do 23 Israel empezou esta fase do xenocidio do pobo palestino. Case 2.500 días nos que se asasinaron a máis de 53.000 persoas, a maioría nenos e nenas, 15.000 nenos e nenas foron asasinados, máis de 1.100 bebés de menos dun ano. Nestes semanas todas de horror, bombardeáronse hospitais, bombardeáronse miles de vivendas, bombardeáronse escolas, e agora nesta última fase estás utilizando tamén a fame como arma de guerra. Non é nada novidoso. As compañeiras palestinas da Unión de Comités de Traballadores de Palestina, que tamén forman parte, como a nós, da Vía Campesina, falábannos moitas veces de como se destruían os seus cultivos, de como se destruían as súas oliveiras, de como se destruían os seus rebaños e como se intentaba expulsalos dese territorio, vivos ou mortos, a maioría das veces mortos. Estáse practicando unha auténtica limpeza étnica e estáse practicando esta limpeza aos ollos do mundo inteiro. Podemos pensar desde o horror, podemos pensar desde a parálise. Eu mesma penso moitas veces que todo o que faiga vai tarde. Realmente teño que confesar que son incapaz de mirar esas imaxes de nenos e de nenas asesinados, esas imaxes de persoas envoltas en sabas no medio dos entullos. Pero as compañeiras de Vía Campesina palestinas dinos moitas veces que todo o que faigamos, por pequeno que sexa, para divulgar o que lles está a pasar, para presionar aos nosos gobernos para que se pare ese xenocidio, para divulgar e buscar que a sociedade civil se active, todo é importante. Estamos nun momento crucial. É fundamental que os nosos gobernos utilicen todas as ferramentas que teñen ao seu alcance para parar o xenocidio, embargos económicos, por suposto parar esa compra de armas e buscar alianzas a nivel global para parar o xenocidio que está practicando Israel. Cando nos pregunten os nosos nenos e nenas e nos pregunten que facíamos, que lles poidamos dicir que fixemos o que estaba nas nosas mans, ou que intentamos facer o mellor que puidéramos, pero que non miramos para outro lado. Moitas grazas.